tamén sabemos que non foi a súa única víctima. Señoritín de cidade. E iso díxome polo meu aspecto, porque vostede máis eu non tiñamos falado nunca. Será mellor que vexas ti. Non hai corpo ningún, somente roupa. Hainos. Leva feito todo tipo de papéis no cine e na televisión. Probou no case todo, pero agora enfróntase ao papel máis interesante e máis excitante da súa vida. María Mera fai de mamá. A maternidade. Pois, sin dúbida, é o papel máis difícil. É un papel, ademais, que nunca remata, non? Empezas, nunca remata e vai cambiándose, que tens que amoldarte aos cambios de cada pequeno. Eu creo que unha muller, cando decide ser nai, unha vez que é nai, que hai algo moi grande que cambia na túa personalidade. Non cambia, creo que a maneira de ver a vida, a maneira de ser un pouco. Sigue sendo a mesma, pero é algo diferente, algo cambia. Entón, eu creo que iso, a min polo menos pásame, influíme tamén, tanto na vida personal como na vida profesional, non? Afrontas as cousas de outra maneira totalmente diferente. Perdín traballos por ser nai, pero, bueno, tamén é verdade que hai noutros que me respetaron e que eso, pois, ser nai e levar a miña filla a rodaxe, pois foi algo totalmente natural e non interrumpiu nada a forma de traballar de ningún dos traballadores da rodaxe. Ai, Fina, menos mal que atopo alguén. Hola, Patri, qué alegría, ay, qué alegría. ¿Qué? ¿Cómo vai ese pícaro? Pois non sei, Fina. Hai tempo que non se move. Pero canto tempo? Pois non sei, desde onte. Cando estaba embarazada de Dalia, estaba rodando o Faro, e, bueno, cando dei a noticia na productora, pois bueno, a verdade é que tiña medo, teño que dicilo, porque dixen, bueno, mismo digo que estou embarazada e ao mellor xa se borra o meu personaxe, xa o matan, porque sabes que aquí escriben 2 liñas e acabou o personaxe. Pero a verdade é que foi maravilloso porque cambiaron o guión, puxeron a miña personaxe que era Patricia, embarazada, e puiden rodar embarazada hasta o 8º mes, hasta o final de todo, estive rodando o embarazo. Así que, pois nada, embarazaron o meu personaxe. Facemos unha foto? Non, prefiro guardar este momento na memoria para sempre. Para conciliar é moi complicado, porque e para organizar pois faz como Tetris, non tes que depender sempre de outras persoas. Neste caso, pois sempre tiro pois do meu marido, que intentamos entre os dous facer todo nós, porque nos gusta que ser nós quen coidemos das nosas fillas, e senón pois tiro tamén da miña nai, ainda que, bueno, teño a sorte de ter unha mamá moi nova que traballa e que ten a súa vida social moi activa, pero en momentos que pode, pois sempre me axuda. Entón, pois intento que veña, normalmente non é que me queden cas nenas, sino que levo a alguén sempre conmigo, porque tamén como dou lactancia materna, teñen que estar sempre as nenas pegadas a min, e entón pois sempre imos en pack, con todo o coche cargado de cousas, e ali nos instalamos na rodaxe onde sea e facemos así. Son nome, que pasa que son as dúas nome de flor. Non foi ningún pensado de dicir queremos que sexan nomes de flor, non. O de Dalia xurdiu de buscar, como todas as parellas cando creo que buscan un nome para a súa filla ou para o seu fillo, pois a min gustábame uns, a meu marido gustabanlle outros, e ao final pois chegamos un día a topeio de Dalia buscando pola internet e gustounos os dous e dixemos, pois veña Dalia, e aí xurdeu de Dalia. O de Lila xa si que foi máis, oye, se poñemos un nome de flor, estaría ben que foran as dúas con nome de flor. O de Dalia a modista foi pensado, evidentemente é unha honra a miña pequena Dalia, pero o meu personaxe no papel era outro nome, íbase chamar Neves. E o equipo de guión, pois houve un momento que o nome pois non lle gustaba, vamos a cambiar o nome, e propuxeron poñerlle Dalia como a miña filla, e dixeron, oye, que che parece se lle poñemos ao teu personaxe Dalia? E dixen, pareceme espectacular, pareceme unha idea boísima. De terror nada, María? No, igual Lila asustes. Bueno, pues nada, pues... María non les importa, pero Lila se Ainda que no lugar eu saía na última parte do programa, o sea que acababa de traballar ás 2 da mañán, pero nada, un pouco máis cansado ao final, pero fenomenal, porque levei o embarazo moi ben. E agora, desde que tiven a Lila, pois non estou traballando. Estou aí cumplindo a miña baixa maternal, agora Lila ten 2 meses e medio e non estou traballando. Si que ao mellor me chaman para algún evento ou algunha cousa que podo participar, pois intento ir, pero a verdade é que teño que facer moito Tetris para levar as nenas sempre conmigo e así, pero bueno. A ver. Mira. Ponte de frente. Ahí está. A ver, que todo espera, a ver.
A idea foi miña, en realidade. Eu propuxenlle moitas veces, propoñolle temas aos guionistas, digo, que vos parece que ahora se leva isto do belly painting, de facer o debuxo na barriga das embarazadas? E, bueno, parece ser que lle gustou a idea e un día, pois, dixéronme, oi, que xa conseguimos unha persoa para que che faga o debuxo na barriga no lugar. Eu encantada, porque foi unha experiencia moi bonita, ademais compartilo ali en directo, co público e con todos, e quedou un recuerdo bonito. Que depois cheguei a casa e dormín co debuxo na barriga, porque claro, Dalia non o puidera ver, e a mañá seguinte enseñei a Dalia e o que máis gustou foi borralo, o sea, que estou allí pois sentirme borrar a barriga. Xa cando veñen os netos, pensas que aí xa é todo, aí xa tes que... Realmente miña nai quixera estar máis con elas do que está, bueno, pero eu tamén é verdad que son que me gusta cuidalas eu e quero estar sempre con elas, pero ela tamén é verdad que teño unha nai moi nova que traballa, gracias a Dios, que ten a súa vida sociable super activa, vai ao gimnasio, ten cenas cada 2x3 e eu estou encantada de que sea así, non? Entón tamén cando ven, por iso tamén Dalia está encantada. Eu me acordo cando gravaches Dalia, eu despois quería seguir cuidando a Dalia. Claro. Pero claro, ela despois xa terminou e quería cuidar a nena. Foi un mes. Tuvemos un pouco un disgusto, porque eu quería que ela fora a traballar e eu cuidar a Dalia. Temos uns caráteres moi diferentes, Sí. Se ela, o caráter é igual que o seu pai. Bueno. Sí, igual, é moi fuerte e quere que todo sea así como ela di. Claro, non, eu creo que tamén ela nos criou nunha época diferente e ten as súas ideas e ela sigue con esas ideas e eu pois teño outras, entón, pues, bueno, respecto á alimentación ou á maneira de, eu que sei, hai moitos temas, non? Hai moitos temas que agora... De repente digo... Tamén os pais de agora... En fin, habería que falar... Isto dá para outro reportaxe. Sí, eso xa é outra cousa, pero bueno, hai que respetar. Respeto ante todo, por suposto, todas as ideas, pero... A ver, é verdad que... Tanta lá nin tanta cá, que tampouco... A ver, os dantes tamén vos criastes, a vistes a tele, fostes á escuela, mas todo máis, aí estades. Eu non lle pude dedicar tanto tempo a eles, porque eu tiña moitas máis cousas que facer, que daquela era impensable de que podera solo dedicarte aos nenos, como fai ela. Ela dedicas ás súas nenas e se nun momento non pode, ten axuda para que as nenas estén donde está ela ou super atendidas. Pero bueno, eu non podía, tiña que atendela a ela, máis atender os traballos da casa, máis despois xa viñan os seus irmãos, máis traballar, porque, bueno, eu tamén son do campo e non é só ponte cos nenos e nada máis, hai máis cousas que facer. Ti imagínate que tuveras que ir a traballar nunha gasolinera, un supermercado, que tuveras que empezar a traballar xa, tiñas que deixar a nena e, mira, iba a estar cuidado o mismo e atendida. Claro, iba a estar o mismo, pero... A ver, o mismo non, que a súa mamá está mellor, pero... Bueno, pero non lles iba a pasar nada, as outras mamás... Eu creo que os nenos cando nacen que teñen que estar cos seus pais. Bueno, a ver, ti tuveches atendida. Polo menos durante o primeiro ano de vida. Cuidada, como dixeches un día, claro. Dixeches un día, a saber as que pasei, e ti que non pasaches nada. A ver, nin ti nin teus irmãos, estuvestes moi ben, mas eu fixen todo, moito máis o que fas ti agora. Pero... Non sei, home, por que? Hombre, se tens que facer todo o que fixen eu... Já me dá algo. Hombre, seguro. Atender a casa, ir á leira, ir aos porrales, atender aos abuelos, é todo... Eu que facía? Eu non quedaba chorando? Pobre, non, non quedabas. Logo, como quedaba, bueno, non querías quedar nunca con nadie. Por eso, sempre quería estar contigo. Sí, bueno, mas con papá tamén. Mas con papá, bueno, digo, con papá, con mamá. No, a verdad que esta había que levala ao rabo tamén sempre, a verdad, esa, porque... Home, pero eso é o máis natural, non che parece? Nin tampouco que ten que comer aquelo, aquel yogur, a ver que leva eso, a ver, ti leches... Bueno, a ver... Sí, home, sí, que sabemos. Se Dalia estuvera contigo unha semana, vamos, engordaba 10 kilos de golpe, seguro. Se xa cando foi ter a nena, cando a lle levei en 2 días, xa me dixo que xa engordara, a ver, pasouche a ti, pero claro, vicheste con esta cousiña pequeniña, por viches a Dalia e dixetes, que lle fixeches a nena, xa engordou 5 kilos, bueno, por favor. Tenente Rosa Vargas, da Policía Xudicial da Garda Civil da Coruña. Veño en comisión de servizo recoller información por unha rapaza desaparecida. Marta Labrada. Mentímonos. Tiña a placa do coche da matrícula de Marta no medio doutras. Iso xa é un delito. Que veña criminalística. E ainda me acordo que unha vez estabas compaxinando un programa da tele, logo colles o coche e marchabas para o aeropuerto. Estabas a toda hasta que ao final tuveches que decidir. Sí, sempre chega un momento cousa que teu pai nunca lle gustou moito. Non, é verdade. Xa aproveito para decircho. Dixo moitas veces, se seguida onde estaba,
Pero, bueno, ela decidiu, Sí, a ver, miña nai sempre me apoiou moito no Sí. tema do tema do artisteo, como Sí, a digo verdade, eu, no? a mí. Porque a miña nai tamén lle gusta, Sí, as a mí cousas como gústame, son. Pero o meu pai non tanto, No. esa é a verdade. Eu Seu creo que pai- se pasa a todos os actores, Sí. toda a xente que traballa na tele, que moitos dos pais din, ai, se trove, busca outro traballo, ou busca un traballo, non veces o leva consideren dito. que isto sexa un traballo, Sí. non? Algo me contar na tele, que fai aí? Pero que... Bueno, carallo, bueno, ai, perdón. Eu creo que habería que cambiar, para empezar, a baixa maternal que temos, que de 4 meses pareceme ridícula. Eu creo que mínimo temos que ter unha baixa dun ano para poder estar cos nosos fillos e disfrutar deles e que eles nos sintan a nós. Eu as miñas nenas quero que sexan felices, polo tanto, ojalá poidan traballar do que a eles lle guste. Iso é o que máis me gustaría, porque ao final traballar de algo que a ti che gusta, eu creo que é un regalazo.